Sí, nós aquí en Ribeira xa empezamos e actuamos a reunión da agrupación de mariscadores falando con o noso presidente, pois acordaron xa a partir da hora de acabar delles, a partir do 6 de enero, pois de ir cerrando xa punto por punto unhas playas onde se traballou xa estes 2 meses, polo menos a ameixa babosa. Co peche progresivo das concesións, a Confraría de Ribeira despide unha campaña modesta marcada pola escaseza da ameixa. Bueno, non foi tampouco como outros anos, pero bueno, de momento balance ainda non o fixemos, non? Ainda vamos a valoralo, ainda como hasta que dentro dun mes ou así que empecemos a cerrar case todas as zonas, pois nunca botamos contas, pero bueno, moi bo tampouco non foi, non? O que é a nivel de moito marisco. Sabíamos que moito non íbamos a ter, que non nos choveu, non desovou moito, pero parece que se ve un pouco alentador para o ano que ven, que se ve bastante cría. Non axudou tampouco o libre marisqueo lastrado pola escasa produtividade nos bancos de Cabío e o Boído, aínda que en Ribeira tan só estaban a faenar nas zonas de libre un día a semana, si se notou a caída da produción. Polos datos que temos, bueno, que se estamos vendo, non foi bastante ben. Nos, por exemplo, o libre marisqueo só estábamos aproveitando no mes de noviembre, estábamos aproveitando os viernes porque nós en outubro ao 1 de noviembre sempre vimos as nosas concesións, entón non optamos moito a traballar no que é o libre marisqueo, non? Pero, bueno, sí que vemos que houve moi pouco marisco, o que se ve, ainda por riba nos lombos, é moi pequeno e non se pode coller, non? Pero, bueno, non foi boa cosecha. Así as cousas, os profesionais dedicaránse a outras artes coa vista posta xa na futura campaña, que se presenta optimista ante a gran presenza de cría da ameixa.